Esta mañá iniciaba o reparto de alimentos entre as familias máis desfavorecidas do Concello de Chantada. Trátase da cuarta fase do reparto de 2011, na que se distribuirán 8.400 kilos de víveres entre 103 familias. O reparto rematará o sábado pola tarde, unha labor que está a facer o Concello de Chantada coa xuda dos Grumir, nun local situado carón da Casa da Xuventude. Bueno, hasta ahora fixaron seu reparto sempre no local do Grumir, o que pasa é que eh, se fixou un cambio únicamente por o espacio. Os locales do Grumir son moi pequeniños para albergar tanta cantidad de alimentos e facer un reparto un pouco cómodo. Con lo cual, eh, viñámonos para este baixo de, da calle Abelina Gómez Ledo, en frente da Casa da Xuventude. Eh, desde aquí quero dar as gracias, en primer lugar, aos membros de, de, do Grumir, que nos están axudando, xa que son eles que están facendo o reparto, e de outra, como non, o propietario do baixo, que non lo deixou totalmente gratuito este durante estes días para poder almacenar os alimentos e proceder estes días ao reparto. Distribución por lotes dependendo do número de membros da unidade familiar, composta xeralmente de tres a cinco persoas, aínda que tamén hai de máis de sete. Como en etapas anteriores, os alimentos que se reparten son fundamentalmente pastas, arroz, zumes, galletas, comestibles básicos que se poden conservar durante unha temporada sen que se derramen. A novidade do reparto n'esta ocasión é que o concello citou con anterioridade ás familias, sinalándolle día e hora de recollida dos correspondentes lotes de alimentos. Eh, outra modificación que incluímos respecto á etapa anterior era que durante estes días chegaron ao seu domicilio pois as cartas indicándolle o día exacto que deberían acudir a recoller os seus, o seu lote, así como a franxa horaria na que debería acudir. Na etapa anterior había pois unha semana e eles podían acudir calquera día. Eh, esta vez, Indica expresamente que día deben acudir. Uh -huh. Bueno, así a todo está dese aquí polas mañás, non? Eh, miércoles, jueves e viernes pola mañá, e o sábado durante todo o día. Por outra banda, durante esta semana os Servizos Sociais do Concello darán comezo coa elaboración da lista de persoas e familias que se incluirán no reparto do 2012. Esta semana vamos proceder a actualizar o listado 2012, con lo cual, se alguna familia necesita estar incluída neste programa e agora mesmo non está, deberá ir aos Social sociales, xunta a traballadora social e anotarse, xa que durante esta semana se procederá a actualización e o envío para, para poder traballar ao largo do 2012 con esta lista nova.